Eu sempre digo que a mí me gustaría tomar o mismo café que toma Partido Popular. Porque ustedes deben tomar un café que lles fai ver o mundo de forma distinta e maravillosa. Co café que toman vostedes non hai fame, non hai desemprego, non hai miseria, e as leyes son maravillosas e van a arreglar o mundo, inda que non estén orzamentadas. Vostedes con menos fan máis, incluso con cero fan moitísimo. Eu creo que deberían de darlle unha lección aos desempregados e desempregadas galegas de como, sin diñeiro, se pode facer de todo, porque son vostedes uns cracks, de verdad. Falan, decía o señor Arias, que a lei está feita para os pequenos e medianos empresarios. Me encantaría que me dixeran onde pon eso, porque despois di que a lei de emprendemento para apoiar os emprendedores se lle pode aplicar a Citroën. Empresa nova que acaba de nacer, hai que apoiala. Esta lei é para apoiar a Citroën, ao Corte Inglés, a Fenosa, é unha lei para os emprendedores. Pero de que vamos, señores? De verdad, son vostedes incoherentes de todo. No ámbito educativo, mire, no ámbito educativo, nós o que pedíamos é cambiar a redacción. Unha redacción que non diga que hai que educar desde a infancia para o emprendemento. Decimos que hai que educar para a creatividade, para o espírito crítico, para fórmulas de economía social, para buscar na economía o ben social e un reparto equitativo da riqueza, para producir o que se necesita, para consumir o que producimos, para depender menos das importacións. Pero eso no, eso no. Hai que vamos a educar para crear unha sociedade ultraneoliberal donde un ser humano se dedique a explotar a outros para sacar simplemente máis beneficio mentras a maioría da humanidade morre de fame. Esa é a súa política. Unha lei que se niega, pero se niega, e ainda non explican por que rexeitan as emendas que din que hai que apoiar a creación de emprego para a mocedade, que hai que facer políticas específicas de igualdade de xénero dentro tamén do emprendemento. Por que se niegan a modificar, por exemplo, a fiscalización das axudas? Por que se niegan a fiscalizar se vamos a dar diñeiro público? O normal é que se fiscaliza onde vai ese diñeiro público. E vostedes se niegan, o cal se ha de entender que, uff, pois igual hai algo que non va a funcionar bien, porque se eu me niego a que me fiscalicen é porque en algún sitio seguramente meterei un sobre ou sacarei un sobre. Eso é o que dá a entender. Fórmulas de economía social non están nos orzamentos, non están ni nos orzamentos, nin están na lei. Na lei se nomea. Pero como din que isto é unha lei que apoia as fórmulas de economía social e nos orzamentos 2014 aparecen 0 euros para fórmulas de economía social? Pero como se pode ter tantísima hipocresía? Como se pode pensar que o pobo galego tan ignorante e tan estúpido como para non darse conta de que esta lei de emprendemento é un fraude máis do Partido Popular, non é máis que un puñetero fraude? Despois, se niegan, por certo, quen pide que as empresas a quen se lle dé axudas, estes emprendedores, teñan o domicilio social e fiscal en Galicia, eso aparece no texto do anteproxecto de lei. Pero non o que encadimos e que o PP rexeita é que ademais creen emprego en Galiza. E vostedes din que non, que con ter o domicilio fiscal e o domicilio social en Galicia xa está. Se niegan a engadir que creen emprego en Galiza, se niegan a engadir que completen os procesos productivos en Galiza, se niegan a admitir que hai que valorar a excelencia e a innovación nas empresas, se niegan a admitir cousas que siguen sin explicar. Vostedes, como teñen maioría, votan que non dan explicacións. Da igual, les dá absolutamente igual. Se niegan a acercar a producción de enerxía ao consumidor, se niegan o apoio das enerxías renovables, se niegan a garantir a soberanía alimentar, a potenciar os produtos galegos. Vai, rematando, por favor. Pero, para que fan esta lei? Para Citroën. Nunca ninguén foi tan claro explicando unha lei. Sí, señor Arias, esta lei é para os grandes empresarios, para os seus amigos, para os dos sobres, e para crear máis miseria e máis desigualdade neste país.
Eso, para eso crean esta ley y para eso acaban de aprobar ustedes esos orzamentos. Y así seguirán en solitario, porque ahora están solos, no solo dentro del Parlamento, están solos en Galicia, porque a sociedades ya no les apoya. No se crean eso. Gracias.